a todos e a todas. En primeiro lugar, saudar a intervención do Valedor do Pobo. Se ben, temos que destacar a contradición que se deu entre a súa intervención oral, que consideramos, en certo modo, condescendente coa acción do Executivo galego, e o seu informe, o informe presentado polo Valedor, polo Departamento, polos seus colegas tamén, porque o informe sí que incide no comportamento, digamos, contradictorio do que debe ser unha administración pública, que debe ser, en primeiro lugar, garantir os dereitos de cidadanía dos galegos e galegas. En ese sentido, por iso non debe, ou sí, abrallar que aumentar un 28% con respecto ao 2013 o número de queixas individuais. É un número bastante significativo. E isto ten dúas lecturas ao noso entender. Por unha banda, a cidadanía sabe perfectamente que o Valedor constitúe unha canle privilexiada e que pode ter utilidade para a defensa dos seus dereitos, pero, ao mesmo tempo, o que ven a significar é que a Administración Pública, como dicía, incumpre as súas obrigas como tal. Xa se dixo aquí, o número de queixas, por exemplo, 76%, máis do 76% abrangue a 4 eidos fundamentais: emprego, xustiza, economía, transparencia e sanidade. E algo realmente alarmante. Mas, se nos centramos nas queixas que teñen como objetivo a acción da Xunta de Galicia, o 86,40%, é dicir, 8.342 queixas sobre 9.655 afectan a Consellería de Educación e a Consellería de Sanidade. Un número alarmante, porque indica ademais o traballo que ven realizando a Alternativa Galega de Esquerda, así como outros grupos parlamentares, sobre a degradación constante a que está sometendo o Executivo galego aos servizos públicos básicos, que deberán ser os máximos exponentes para a defensa e garantía dos dereitos de cidadanía. E por riba, hai que destacar que é a Consellería de Educación a que máis veces houve que chamarlle a atención polo seu deber de informar, e a que máis veces non atendeu ou deixou sin resposta ou sen resolución, sen atender a resolución encomendada polo Valedor do Pobo. Polo tanto, ademais, isto ven a incidir con aquilo que denunciábamos desde a Alternativa Galega de Esquerda, que demostra, desde logo, que a Consellería de Educación e Cultura ten un comportamento pouco ético, porque, ademais, non debe de abrallarnos se consideramos que é o departamento que ten un maior número de sentenzas contrarias á súa acción política, que é unha acción que degrada os dereitos da cidadanía no acceso á educación pública. Entraremos un pouco máis adiante en falar deste departamento. Con respecto as diferentes áreas traballadas e aos resultados da investigación do Valedor do Pobo, cómpre destacar, basicamente, as irregularidades existentes en varias desas áreas. Por exemplo, en materia de emprego público, irregularidades nos procesos de selección de persoal. Algo que non debera simplemente existir. Lamentable. Tamén o uso perverso do silencio administrativo. Xa se dixo aquí. Con respecto á área do urbanismo e vivenda, cómpre chamar a atención sobre a observación que fai o Valedor do Pobo sobre a necesidade de revocar a supresión a axudas a subsidiación, que se basea nunha interpretación, ao noso entender, errada, máis que o Valedor do Pobo afirma que non é a máis acaída, para garantir os dereitos de cidadanía con respecto precisamente a esa axuda. Por lo tanto, nos apoiamos efectivamente esa revocación e que se concedan, lóxicamente, todas as axudas negadas. Xa destaca o Valedor do Pobo deficiencias en vivendas de protección oficial, xa se falaron aquí dos desaficiamentos por débeda hipotecaria, e que existe unha urxente necesidade de crear ese fondo social de vivendas. Isto require, lóxicamente, unha acción por parte da Administración Pública, por parte da Xunta de Galicia, en cooperación cos concellos, así como co Estado. En materia de medio ambiente, destacaremos, pues, lóxicamente, de novo, os incumprimentos. Incumprimentos con respecto ao convenio de Aarhus,
que di que hay que manter a transparencia e manter a participación con respecto a información. Mas aquí, unha vez máis, temos denegacións infundadas. Por exemplo, a Sociedade Galega de Historia Natural nunca obtivo resposta a súas solicitudes. Destacaremos, como xa fixo o voceiro do BNG, a necesidade de que decallan absolutamente todos os trámites entre eles o de impacto medioambiental con respecto á mina de Corcoesto. Igualmente, nunha acción que a Alternativa Galega de Esquerda levou adiante, destacaremos a necesidade de que se respete fundamentalmente a Cova de Irós, a explotación de Triacastela, que pon en perigo a arte rupestre máis importante de Galicia e posiblemente da península. Por lo tanto, nos entendemos, además aí fixéramos unha iniciativa para elevala a patrimonio da humanidade e protexela da desfeita a que se está sometendo. En educación, xa se dixo, a aplicación da LOMCE coincide co que decía a Alternativa Galega de Esquerda. Faise sen tempo, produce disfuncións estruturais e además nun contexto de recortes orzamentarios que impiden o desenvolvemento axeitado precisamente do que se lle debe exixir a Consellería de Educación. E que por riba a Consellería de Educación exixe os centros educativos. Por lo tanto, nos entendemos que a LOMCE non deberá desenvolverse da forma en que se está facendo. Insiste tamén o informe do Valedor do Pobo na falta de seguridade xurídica na educación superior, na necesidade, por exemplo, de que se mellore todo o aspecto de infraestructuras e mantemento dos centros escolares xa embellecidos, ou, por exemplo, en solventar as numerosas situacións de vulneración de dereitos en materia de atención á diversidade nos centros educativos, e que aquí, pois, Alternativa Galega de Esquerda, nas diferentes iniciativas, encontrou a negativa do grupo mayoritario. Onde se producen notable incremento de queixas en nos servizos sociais, porque aí precisamente onde está vivindo a ciudadanía galega a maior crise, a maior estafa, que é a negación de vivir con dignidade. E iso se está negando en materia de vivenda, en materia de pobreza enerxética, en incumprimentos da lei de dependencia, en insuficiencia de recursos materiais e humanos. Apélase que os servizos sociais municipais teñen que cumplir a súa obriga, pero se están desmantelando. Se están desmantelando. Unha persoa dun concello non pode atacar toda a problemática en materia social que ofrece ese concello. E exixe da Xunta de Galicia unha actitude firme en defensa dos dereitos de cidadanía. E se están incumprindo tamén en materia, xa se dixo aquí, de menores. Moito se ten falado. Alternativa Galega de Esquerda ten pedido precisamente o amparo do Valedor do Pobo para que se fixera un estudo que permitise a detección dos problemas nutricionais da poboación infantil e poder atacar a través de programas eficaces esa problemática. Tivo que ser o Valedor do Pobo que iniciara o seu estudo. E no seu estudo destaca efectivamente que aínda ten que seguir estudando porque non se teñen datos, non se facilitan datos concretos que permitan atacar esta problemática. Pero existe. E mentre existe este problema, que se fai? Ah, pois decir que os comedores escolares teñen que permanecer pechados, porque é un problema das familias. Nos dicimos que hai que combinar todos os eixos de actuación, porque os servizos sociais municipais están sendo desmantelados. Por lo tanto, non poden precisamente traballar o que hai que traballar, que é nas familias. E por lo tanto, a Xunta de Galicia ten que atacar transversalmente toda esta problemática en materia de unha renda básica para que permita a suficiencia financiera destas persoas e vivir con dignidade, atacar o problema de facilitar que as infraestructuras educativas abran en todos os tempos de vacacionais, para ofrecer, a través de programas complementarios que permitan a conciliación laboral e familiar, tamén unha solución ao problema alimenticio que están vivindo as familias galegas. É unha necesidade, e quixera rematar apelando a un colectivo que non pode acudir ao Valedor do Pobo, un colectivo que non ten quen defenda os seus dereitos de cidadanía máis que aqueles colectivos que se dedican precisamente a defendelos. Refírome ao colectivo da poboación migrante. A poboación migrante vive situación de exclusión sanitaria, xa o dixo Médicos do Mundo. Vive a denegación no acceso da risga, porque lle piden un requisito incompatible como é estar dado de alta no censo de residentes estranxeiros en Madrid, que pide ademais suficiencia económica. E como poden telas se piden a risga? Pero aquí se negou
cambiar esa petición. E logo as deportacións express e o acoso policial viven unha auténtica tortura no día a día en plena democracia, e iso desde logo demostra que non vivimos en democracia, e que compre que Galicia, a administración pública galega, garanta os dereitos de cidadanía de todas as persoas que viven en Galicia, sexan de onde sexan. Por tanto, nos entendemos que queda moito por facer e saudamos a chamada de atención do Valedor do Pobo. Nos tomamos tamén nota de moitas sugestións que figuran nela para elevarlas a través de iniciativas, e veremos que fai aí, nese momento, o Partido Popular cando teña que apretar o botón de sí ou non. Nada máis e moitas grazas.